Bo día. É unha alegría dar comezo a este coloquio co título de Unha lingua que se fala está viva. E non é só unha afirmación, senón tamén un reto de responsabilidade compartida. O galego é máis que unha ferramenta de comunicación, é unha maneira de estar no mundo, de relacionarnos co lugar, coa xente e coa historia. Pero que o galego continue sendo unha lingua viva, necesita ser falado, acollido, transmitido por todas as persoas que formamos parte da comunidade, independentemente do que vimos hoxe aquí da nosa orixe. Hoxe queremos poñer o foco na iniciativa, ahora para rematar xa a quenda de mañá, nos faladoiros de Vigo. Estes encontros naceron co obxectivo de crear espazos de conversa en galego abertos a persoas migrantes e a calquera persoa interesada. Son unha mostra clara de que a lingua pode ser un punto de encontro e non unha barreira. A través dos faladoiros, as persoas chegadas de distintos puntos están a aprender galego de maneira práctica, próxima e humana. Pero máis importante, que é tamén construindo vínculos, achegando novas perspectivas e dándolle ao galego novos acentos, novas palabras e novas vidas. Porque a lingua non é só patrimonio de quen nacemos con ela, senón tamén de quen decide facela súa e a escolle. Neste faladoiro acompáñanos dúas persoas que coñecen moi ben o que significa manter viva unha lingua, non só falándoa, senón tamén abrindo as demais. Aínda que no programa aparece que unha das persoas poñentes era Irene Romero Iturralde, desculpar que non pode estar aquí por motivos persoais. E pola contra acompáñanos Xoán Xosé Santos, profesor de Bioloxía do IES Politécnico de Vigo, que é unha das persoas impulsoras dos faladoiros de Vigo, onde cada semana acompaña a persoas migrantes no seu camiño para facer do galego unha lingua próxima, útil e emocional. Dende a súa perspectiva como docente de secundaria e bacharelato, achega unha mirada centrada na mocidade, na diversidade e na necesidade que o galego sexa unha lingua tamén de acollida. E, por outra banda, que xoga na casa, o carballés Marcos Loureiro García, profesor da Universidade de Vigo na Facultade de Educación e Traballo Social, que colabora cos faladoiros de Vigo dende a perspectiva da investigación educativa e contribúe a darlle corpo e fondo ao que acontece neses encontros, que son de maneira informal, pero con aprendizaxe real, relacións humanas, transformación social a través da lingua. A súa chega axúdanos a entender de como o galego pode ser tamén lingua de futuro, de ciencia, de formación, docente e de convivencia. Entre os dous, vannos axudar a ver que unha lingua que se fala está viva, pero tamén que é unha lingua que se comparte, que se ensina, que se acolle, que medra e latexa con máis sentido. Cada vez que alguén chega a Galicia e decide aprender galego ou simplemente se atreve a pronunciar unhas palabras, esa lingua latexa con máis forza. Como vou ser moi breve e xa lle paso a palabra a eles, que xa é casi a hora de xantar e levades aquí moitas horas e queda vos a quenda de tarde. Paso a palabra a Marcos e a Xoán Xosé. Hola, sí, escoítase. Bueno, moi bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, moitas grazas pola presentación, a Maica. Queríamos tamén darlle as grazas dende os faladoiros vigos a Marisol e a toda a área da UDC que organizou este evento por invitarnos a él, moitas grazas. Como xa dixo Maica tamén, desculpamos a ausencia de Irene, que un pouco foi a promotora inicial, a que tivo a idea dos faladoiros, pero despois somos un equipo máis grande e veo aquí Xoán a botarnos unha man para que non estivese aquí arriba só. Entón, nada, queríamos comezar un pouco falando de que son os faladoiros vigos. É dicir, o título da presentación é Unha lingua que se fala está viva, pero os faladoiros vigos é unha asociación que ten un obxectivo un pouco máis grande, vale? Non únicamente o programa que comentábamos dos migrantes, contaremosvos, pois aquí se podedes ver un camiñiño que comezou nos inicios no 2020, entón vou vos contar máis ou menos que pasos fomos dando ao longo destes anos e que cousas fomos facendo, un pouco para traballar coa xente, traballar pola lingua, vale? Tanto con persoas migrantes como persoas da terra que por algún motivo non podían falar galego.
Vale, entón, imos vos contar un pouco que son, cal é a orixe e a evolución, que fitos importantes fomos tendo en cada ano e ao longo de toda a presentación será transversal esa relación coas persoas migrantes. Vale, entón, bueno, antes de nada, quero vos dicir que somos unha asociación sen ánimo de lucro, está formada totalmente por voluntarios, que se dedica a ofrecer sesións de conversa en galego. Vale, ese a idea da organización. Non dependemos de ninguna administración, nin temos financiación externa, únicamente coas cotas dos socios, totalmente voluntario. Vale. Aquí podes ver o que somos nós, ofrecemos o que sería grupos de conversa a través de voluntarios. Os voluntarios son membros da asociación, que pode ser socios ou persoas vinculadas, para crearmos contornas ou ámbitos onde a xente poida aprender, poida mellorar ou poida manter o que é o seu galego. Nós pretendemos crear espacios de confianza para as persoas que fan galego. Tamén pretendemos dignificar o que é a lingua e que melloren as capacidades lingüísticas das persoas desde un punto de vista de integración máis amável. Como dixo Marcos, temos de disculpar a ausencia da fundadora, digamos, impulsora e promotora deste proxecto, e como vedes comezamos en tempos interesantes. Aquí se nos ve a todos menos a boca, o sea que só nos pode recoñecer polos ollos. Aí podes ver os obxectivos que temos nós, e como vedes é o que dixíamos antes, simplemente é crear contornas ou ámbitos a máis para a lingua, mellorarmos destrezas e favorecer unha visión positiva e axudarnos na asociación lingüística. Vale, entón, como ben vedes, bueno, esta foi a primeira reunión que tivemos, foi un proxecto que comezou aí polo 2020, tampouco hai tanto tempo, na época esa da pandemia, que levábamos esos bozais. Esta foi a primeira reunión na que comezamos un pouco a xestionar esa idea das sesións de faladoiros. Vale, por que o nome de faladoiros? Bueno, isto é unha brincadeira que tivemos nós no noso grupo de WhatsApp, que era enviar fotos de faladoiros, parladoiros, parladoiras. Nós é o lugar físico onde a xente se reunía para falar nunha galería. Entón, tomámoslo como un sitio que realmente é carimeiro, que é cariñoso para as persoas, e onde a xente poida expresarse dunha forma distendida, descontraída, para melloraren o seu galego. Xa diximos, tanto adquiriren, melloraren, como manteren o galego, porque tamén temos persoas que nun ámbito onde non se fala demasiado galego, por dicirlo suavemente como de Vigo, pois encontran nestes ámbitos unha forma onde mantelo ou sentirse acompañada nese proceso de falar. Sí, un pouco algo semellante, así un pouco por facer símil con algunha presentación anterior, pois o que falaba desde o programa Elos, pero en vez de ser por parellas, son grupos de conversa. Entón, ti sabes que ese día, esa hora, podes ir a esa cafetería e que verá alguén ali falando galego nesa mesa. Parte do voluntariado son docentes, pero outra parte do voluntariado non teñen por que ser docentes, vale? Simplemente xente que quere pois ir aí ese día e falar galego. Sí, o voluntariado é bastante diverso. Tamén, como comentaron no que é o programa Elos, moitos son persoas que xa pasaron certa idade, ou sea, que son xente que ten moito tempo libre. Sí, tamén. Certo é. E o que non son os faladoiros son unhas clases de galego. É dicir, o faladoiro en sí non é unhas clases, senón que é un espazo para ir e soltarte e falar pouco a pouco. E tamén non é un grupo de autoaxuda para defensores do galego, Tampouco, sí. Vale, entón aquí podes ver a primeira imaxe da nosa primeira sesión. Foi aí nesa época que ainda había que manter unha distancia social. Entón, aquí se vos fixades xa éramos unhas cuantas persoas e xa aquí foi o primeiro faladoiro e xa tiñamos persoas migrantes, pois persoas que estaban en Vigo, que querían aprender galego, que pois no seu traballo se falaba galego, querían escoitalo un poquinho máis, soltarse con algunha palabra. Entón, aí xa comezou a nosa relación tamén coas persoas migrantes. Vale, entón este foi o primeiro faladoiro presencial, que na cafetería que nos acolleu dende sempre, como a nosa base, cafetería de 4x4, levamos 5 anos con eles e despois temos outros puntos por Vigo. Xa debe falando desa, se alguén de aquí vai pasar por Vigo, sempre aconsellamos que pase por ali, ten unha moi boa programación cultural, e aparte o nome xa indica un pouco para onde vai o estilo da cafetería. Sí. E despois, como tiñamos tamén demanda, cando comezamos a enviar a publicidade da actividade, moita xente comezounos a preguntar se podía facer de xeito online. Entón, dalí a un mes, isto comezamos en outubro, en novembro, comezamos coas sesións online.
vale? Entón facíamos xornadas, por exemplo, aquí na foto de arriba, pois estou eu nesa xornada, na de baixo está o Xoan por aí facendo unha foto, tamén está a compañera Cristina, vale? Que é unha fiel... Cristina, que falaremos dela despois, cando falemos dos faladores virtuais, é a que realmente leva case todo o peso dos faladores virtuais, que tal vez sexa onde regularmente nos xuntamos máis xente. Sí, é unha actividade que recibe moita xente e aquí temos moitísima xente de todas as partes do mundo. Tanto xente que está en Galicia que non está en Vigo, que non pode vir. Veremos despois aí por aí algunha imaxe, xente que vive pois en Lugo, outra que vive en Tui, outra que vive en Ourense, que son estranxeiros, algúns deles, pois veñen de Alemanha, queren falar galego, pois conéctanse aí os xoves, ás 8, e saben que aí teñen unha hora todos os xoves, ás veces están facendo a comida, están coa nena por ali, pois teñen aí alguén con quen falar. Pese ao jet lag, tamén temos bastante asistencia a este tipo de faladoiros máis alá do Atlántico, porque hai moita xente de fillos de emigración ou descendentes de emigración da Argentina, despois falaremos especialmente dunha persoa, e tamén temos bastantes estadounidenses aquí, que, bueno, do país que está debaixo do Canadá, onde tamén se fala inglés. Ben, entón, bueno, con iso concluímos o que foi o noso primeiro ano, foron xa un lote de obxectivos para nós, conseguimos conformarnos como asociación, tendo en conta que somos a xente que somos e que é totalmente voluntario, toda a burocracia de crearnos como asociación, 11 meses de conversa, 110 sesións, porque fixemos varias online e un montón delas presenciais, bueno, temos por aí os fitos conseguidos nese ano. Vale, avanzamos un pouco. Xa vamos falar do que foi o noso percurso no ano seguinte, onde fixemos varias campañas, algunhas de bastante éxito. Vai comentar agora o Marcos. Vale, entón, nada, o seguinte, bueno, tamén traballamos por curso académico, vale? Comezamos en setembro, rematamos en xuño, xullo máis ou menos, vale? Todo voluntario precisa tamén un descanso desa actividade voluntaria para retomar con máis. E agora imos falar de dúas actividades, máis tamén de unha nosa saída na Televisión de Galicia, que nos saímos tamén no Vega. Exactamente, bueno, aquí podedes ver outro local no que abrimos conversas o segundo ano, que foi o Café UF, e aquí podemos ver máis sesións virtuais. Esta é unha sesión virtual onde colaboramos co lectorado de galego da Facultade de São Paulo, onde alumnado de galego desa facultade fixe unha sesión online cos nosos voluntarios ou cos nosos participantes, máis que voluntariado, das sesións online. Hubo partillamento tanto de experiencias orais como de algunha escrita. E, infelizmente, non durou moito porque estas cosas son moi difíciles de manter no tempo. A parte do desfase horario que hai entre Vigo e São Paulo, pois tamén a xente ten unha vida. Sí, eso é certo. Sí, o tema do jet lag, do desfase horario, teñenolo consultado a veces, e podíamos facer xornadas pola mañá, pero, bueno, somos voluntarios, pola mañá case sempre traballamos. E tamén nas que serían as actividades que facemos, se poden ser gravadas, non temos ou emitidas online, non temos a capacidade, e aparte o problema do jet lag, porque para moita xente máis ao lado atlántico, sobre todo estadounidenses, é difícil coordinar as horas. Sí, pero, bueno, sobre iso adianto un fito que este ano sí que conseguimos retransmitir unha actividade online a nivel... Estaban persoas conectadas dentro da Argentina e foi un éxito. Aquí temos a nosa saída na TVG, tamén, como se di, en tempos interesantes, se ve polas máscaras, simplemente que xa este tipo de repercusións, en a que sexa, digamos, para camuflar o que se pode facer destas investigacións, ten certo éxito, certo suceso no que son as medios de comunicación. E vamos agora tamén con unha das campañas que máis éxito tivo do que é o noso percurso de agora. Sí, por exemplo, bueno, aquí temos estaba Chile, que era un mozo que traballaba embarcado en Vigo. Sí, nós temos en Vigo unha comunidade senegalesa moito grande que traballa na ribeira, tanto descargando peixe como nos barcos. Evidentemente, moitos barcos galegos chegan ata o que é a zona de Senegal, Mauritania, e estou xa confundindo os termos. Moita población de orixe senegalés está establecida na Galicia. Eu teño como profesor un relativamente grande número de alumnados senegalés, porque o Politécnico está ao lado do Porto de Vigo. Totalmente. Entón, nada, ese curso dos faladoiros, esa tempada, ocorreusenos un novo proxecto. Digamos que a asociación vai un pouco a loucuras, que se nos van ocorrendo loucuras cada ano, intentámosla facer e vannos saindo, máis ou menos. Bueno, vannos saindo as que non saíron. Sí, outras quedan no tinteiro. Nos soimos palabras que saíron. Entón, esta foi unha iniciativa que dixemos, pois queremos facer unha campaña de que buscamos galegofalantes polo mundo, porque os ten que haber, hainos.
Entón, bueno, fixemos aí unha campaña en redes, por correos, e fixemos aí unha labor ardua de recolectar vídeos de persoas que vivían no estranxeiro. Tamén eso axudounos moito a nosa o que é o noso faladoiro virtual. Porque houve xente ali que da diáspora o que fala galego e que conectou con outra xente que pode estar interesada en mostrarlo desde sitios tan exóticos como, por exemplo, ver unha persoa desde as Illas Maldivas. Sí, e de feito esta campaña foi cando nos dou o impulso aos faladores virtuais porque chegamos a ter 3 sesións por semana, que para ser voluntarios, bueno, era bastante, tiñamos 3 días a semana, 3 horas, no que se conectaban pois unhas 20 persoas en cada sesión. Sí, foi casi unha loucura podelo seguir. Actualmente un día a semana e sabemos que moitas veces, por moito que se digamos que xa unha hora, a xente fica conversando bastante tempo despois. Home, porque hai xente, como diximos, que está pasado o Atlántico, que na que comeza ás 8 termina ás 9, eles están na hora do xantar, claro. Claro. Entón, nada, vou poñer aquí o resultado desa campaña, a ver se vos gusta. Nada, son 2 minutiños. Temos audio? Hola a todos. Hola! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Mozos e mozas do Faladoiro. Eu son de Buenos Aires, Argentina. Vivo en Francia dende hai unha dúcia de anos. Vivo en Miami. En Bruselas. Son de Buenos Aires, Argentina. Falo vos dende o Cairo, Egipto. Son de Potsdam, Nova York. Vivo en Buenos Aires desde hai 64 anos. Son xaponesa. Vivo en Bélxica, aínda que eu son da Coruña. Queensland, Australia. Isabel, dende Buenos Aires. Vivo en Budapest. Son argentino, fillo de un vientre galego. Son residente en Taiwán. Vivo en Lisboa. Son residente na capital austriaca. Vivo na cidade de Dubrovnik, en Croacia. Vivo en Hungría. Son galego falante. Porque mo ensinou a miña mai desde pequeniña. Porque a miña lingua. Porque me fai moita ilusión. Que sí, porque me peta, porque quero e dame a gaña. Ti falas galego? Falo galego dende que empecé a universidade. Eu son neofalante. E podo facelo no Faladoiro Internacional de Vigo. Porque o galego non ten fronteiras. Animarvos para falar máis galego. No vosso día a día en Galicia. Porque non a falas ti? Non sabería identificarme se non fose coa nosa lingua. Porque é o idioma das miñas raíces. É parte do que eu son. Unha parte fundamental da miña cultura. Estou super agradecida de poder falar galego. É a nosa lingua. A lingua na que penso, na que sinto e na que soño. Xogar en galego. É unha lingua moi preciosa. Falo ti, xa que podes se vives aí. Falo, ti que podes. Galegos somos nós. A xente e máis la fala. Falade en galego, home. Ti que estás na túa terra. Ti que podes. Tes a man. Non desperdicies esa oportunidade. Falao, ti que podes. Sempre en galego. Fala galego. Ti que podes. E ti, podes? Bueno, como ben vistes, ese foi como o fito máis importante dese ano, foi un vídeo que nos dou traballo, tamén foi un reto, aparte do tema da edición, estábamos en dúbida se pagar pola edición ou non, pero pagou a pena porque foi unha edición moi boa, en redes tivo moitísimo éxito, o que sí, tan pronto pagamos o vídeo, a conta da asociación quedou a cero. Sí. É o que ten ser voluntarios e non depender de ninguna asociación, pero bueno. Despois, o seguinte ano, xa comezamos a traballar un pouco buscando máis fondos e formamos a nosa primeira páxina web, vale? Porque toda esta xestión hasta este momento, os 2 primeiros anos, facíamos a través de correo electrónico e de redes sociais, pero, como ben vos dicíamos, era bastante xente, adoitábanse quedar correos por aí perdidos, algunhas cousas que non recibíamos, entón decidimos xestionar todo a través dunha mini páxina web e a través dun formulario, vale? Ensínovos brevemente como é, por se alguén se anima en algún momento, ben sexa a colaborar con nós ou a coñecer un pouco como funciona a asociación para replicala en algún outro sitio. Entón, nada, a nosa páxina web é moi sinxela, faise cunha ferramenta online, Linktree, presentamos un pouco que son os faladoiros, que é isto do que vos falamos agora, analízanse pois que son, onde se poden atopar, aquí temos os horarios e a ligazón para apuntarse. E aquí, quen se quere apuntar, simplemente pincha aquí, clica nesta ligazón e xa o leva ao noso formulario onde cubre os seus datos e aí xa recibimos un correo automático para incorporar esa persoa. Despois, quen queira tamén pode, se algunha de vos quere, darnos unha achega económica, vale? €1 ao mes, temos por aí o Linktree, é simplemente apuntarse aí e mensualmente vai vos collendo €1 da conta que nos dan a nós para facer cousiñas, vale?
E despois por aquí abaixo fixemos algunhas actividades, puxémolas tamén que son interesantes, das que vos falaremos agora. Ben. Aquí temos de novo o que sería a repetición do que son os nosos proxectos, digamos, de máis continuidade, que son os faladoiros de medio físico. Chegamos a facer 2 faladoiros na semana, un semanal e outro mensual. Agora tamén estamos, bueno, veremos despois con a colaboración da Escola de Idiomas. E despois o faladoiro virtual, onde seguro que recoñecedes algunha cara que tamén saiu no vídeo de Falo ti tamén que ti tamén podes. Ti que podes, perdón. Sí, por exemplo, aquí temos esta Mema, que é o fiel, está dentro do principio, de Córdoba, sí, aquí no medio. E María Jesús, da que falaremos despois, xa María deixa. Jesús tamén, sí. De Mema creo que non estaban as imaxes despois, podemos comentar agora. Ti coñeces a súa orixe? Mema é ascendencia galega, mas non saberé dicirche penso que é neto, mas non saberé dicir se é de familia moi galega ou ten algún dos avós ou das avoas, non sei agora. Sí, pero que saibades que nesa parte, bueno, en Sudamérica en xeral, hai unha comunidade bastante grande que teñe moito pulo por Galiza, que están sempre como pensando aquí, envíanos polas redes sociais moitas veces fotos, imaxes, eles coa bandeira galega nunha praia, bailando unha muiñeira, o mellor no medio do bosque, sempre nos envían así cousiñas, ás veces compartímolas nas redes. Entón, despois, se queredes, tamén vos animo a que entredes aí ao Instagram e nos dedes un follow, que é moi importante para nos. Sí, tamén. Vale, tamén fixemos outro tipo de actividades. Fixemos algunha sesión con xogos, vale, pois non só falar, pois tamén houve sesións temáticas, pois había diferentes xogos con actividades en galego. Sí, hai moi pouca oferta lúdica en galego realmente a tabuleiro, en galego hai moi pouquiña cousa de tabuleiro, mas hai algunha cousiña de bacaloura, non me lembro do nome da tenda do Carballiño, que podemos facer propaganda, mas, bueno, creo que se sabe daquel falo, que o Soco que seta, que realmente onde hai do pouco que hai en galego está ali. Sí, e outra campaña que fixemos ese mesmo ano foi o de facer unhas sacas, pois para visibilizar tamén que en Vigo que sí que hai galego, que pasa que, bueno, digamos que a hexemonía da lingua dominante, por así dicir, como que camufla moito polo que dicíades, que sempre que te cambias automáticamente xa por certos motivos, entón fixemos aí unhas sacas que temos por aquí colgada, que son de Vigo, non o nego, e sempre falo galego. Entón témolas ainda na asociación e damos ya a cada un dos nosos socios que son membros da asociación, tan pronto se inscriben, regalámoslle unha ou dúas saquiñas para que leven con orgullo pola cidade. Vale. E aquí tamén, para acabarnos un pouco, que non todo vai ser chorar e dixer as dificultades, o premio que nos deu a Catecol no curso 22-23. O único que non sabemos que animal representa que representa o premio que nos deron, estamos facendo apostas acerca do que é, pois, bueno, alguén un paxaro, algo outro un peixe, estamos intentando adiviñar a especie. Sí, de feito, o premio que, bueno, esa figura de olería, é curioso, os faladoiros en Querelo están conectados aquí coa zona, porque claro, eu son daqui de Carballo e o premio que nos deron ven de Buño, que tamén está aquí ao lado. Vale, coincidiu que nos lo deron en Pontevedra, pero está feito en Buño. Vale. Entón está ali no café de 4 a 4, se algún día ides podedes votar o que é, que tipo de animal será. Mandadesnos no Instagram, eu creo que é un ave mariña espacial. Cada un ten a non sei, cada un ten unha idea. É moi imaginativo. O que é a entrega de galardóns da Catecol é moi divertida porque estás un ambiente moi distendido, moi descontraído, onde hai unhas sinerxias moi positivas. A compañeira que estivo neles pode corroboralo, posiblemente. Ben, e chegamos xa case a actualidade, o 23-24, a tempada do ano pasado, fixemos de novo as nosas sesións, estábamos facendo 2 presenciais e unha online. E aquí vamos dar un pouco do que agora se chamaría en término anglosaxón, que está moi de moda, feedback, ou seja, que nos comentan os nosos varios dos nosos usuarios, utentes, como quixeres chamalos, ou socios, do que é a experiencia. Evidentemente, hai máis, escollimos varios. Paso un instante, Marcos, vamos sobre todo... Lemos algunha, por exemplo. Por exemplo, falamos tamén de Ulises. Sí. Ulises. Quero agradecer as vosas mostras de agarimo cara a min, sinto moita ledicia de pertencer a este grupiño que me abrazou dende o primeiro momento. Paréceme moi loável o voso amor pola lingua, a vosa lingua, que para min é cultura, é loita, vagoas, é a fouteza e sentimentos, lembranzas, sorrisos e historias. Que a teima de defender o voso idioma sexa para sempre. Agradezo as gargalladas e todos os vos momentos e imos adiante a por máis, rapaciños. Este rapaz é de México. E aparte é biólogo, que saiba. Biólogo, sí. E chegou a Vigo
Inicialmente, cando comezou nos faladoiros, non tiña... Non tiña unhas destrezas moi altas no que o galego. Non tiña destrezas, é dicir, quería aprender, pero non coñecía moito e tampouco tiña a parte legal, porque estaba buscando como asentarse en Vigo. Está buscando a regularización. E ao final conseguiu traballo, está como xa asentado en Vigo, está facendo a súa vida e participa dos faladoiros sempre que pode. E, por exemplo, tamén tiñamos aquí a María Jesús, non? A María Jesús. Se ledes de onde ven, que non se ve dele abaixo, ves que Pozos e Crobas. A súa aldea xa non existe. É unha das 3 aldeas que foi primeiro destruída pola mina e agora estaría solagada polo lagoa que fixeron. Esta é unha muller que se foi de moi pequeniña, non me lembro a idade, 8 ou 9 anos para Argentina, viviu entre Bos Aires e o Chaco, onde o seu home era do Chaco, tivo problemas de saúde serios, cando digo serios que puido, pasar cousas bastante graves, de feito, algunha vez que non se conectou estábamos preocupados, e sempre que pode se conecta porque a mantén viva ligada a que son as súas raíces. E que lle sirve moito porque vai recuperando palabras que son da súa, de cando era unha meniña, e iso é unha memoria dunha cousa que xa non existe, que son as encrobas. Sí, entón, como ben vedes, dende o principio, a nosa relación, en realidade, é con persoas migrantes, tanto inmigrantes como emigrantes, persoas que tiveron que moverse por certo motivo, pero siguen conectadas co galego. E tamén, incluso, por aquí se vos fixades algunha das imaxes, é xente que é de Vigo, que vai ao faladoiro, que eu isto pensei que era impensable cando me apuntei ao faladoiro, cando fundamos a asociación no 2020, claro, como era daqui, dun lugar de Carballo, onde sempre se falaba en galego, eu cando me dicían, non, un espazo para que a xente de Vigo poida vir falar galego, dicía, que o falen na casa, pero que claro, hai xente que non ten ese espazo, nin os pais, nin os irmáns, nin os primos, e van ao súper e tampouco, entón non teñen un lugar onde o poidan practicar, e para iso estamos aí un pouco nós tamén para que poidan vir e teñan un espazo. Agora vamos falar do que serían as sesións que efectuamos neste curso, algunhas de bastante éxito, polo menos non son de Vigo. Vamos comezar, agora sí que vamos falar dun libro, non noso, que foi das nosas actividades de maior éxito, mas todo o mérito, evidentemente, do autor do libro. Non simplemente fixemos de intermediario para que se dese a coñecer. Sí, de feito, nesta tempada, o curso pasado, fixemos aí, a parte das sesións presenciais e virtuais, algunhas actividades como os xogos, visitas ao castro, visitas aos museos, etc. Algúnha actuación musical tamén. Tamén. E despois fixemos algunha conferencia. Quixemos dedicar algún faladoiro, pois a traer a un poñente que viñese contarnos algunha cousiña. Tivemos 3. Unha que foi a Fala de Vigo, que a temos arriba de todo, que é a que impartiu Quique, o profesor da Universidade de Vigo, Enrique Costas. Despois unha sobre a toponimia de Vigo e outra sobre as letras galegas en Vigo. E despois estas conferencias evoluíron e durante este ano pasaron cousiñas como este libro. Vale, entón xa chegamos a este ano, que é o máis recente. Que fixemos entón neste ano? Basicamente, continuamos coas sesións presenciais. Tiñamos a de sempre, o noso café de referencia, o 4x4, e este ano comezamos nunha nova ubicación, que foi a Escola Oficial de Idiomas. Vale? E despois continuamos tamén coa sesión dos xoves, onde estaba a compañeira Cristina. Vale, entón comezamos coa Escola de Idiomas, unha colaboración co equipo de dinamización lingüística, porque na Escola de Idiomas tiñan esa parte de que tamén chegaban moitas persoas de fora que querían aprender galego, que se apuntaban ao CELGA, que iban a clases, pero despois preguntaban os profes, podemos practicar, hai un espazo para practicar? E dixen, sí, están os faladoiros, pero xusto o café do que falamos está na outra punta de Vigo. Se alguén coñece Vigo, para a xente, falando mal, para a xente do 4, a Escola de Idiomas está no cu do mundo. Literalmente. En autobús tardas máis tempo que camiñando. Sí, e camiñando pode estar 45-50 minutos. Entón decidimos, como había o docente de dinamización lingüística da Escola de Idiomas, que era un profesor que fala galego na súa vida diaria, pero de inglés, decidiu, membro da asociación, abrir ali un faladoiro, entón estaba sempre esa hora dese día ali para que os alumnos de galego fosen ao faladoiro e practicar. Vale, aquí podes ver algunhas imaxes das nosas sesións. Vedes que hai xente que se repite, ou sea, que temos xente recurrente, ou sea, hai xente que o toma como un ambiente xa distendido, onde vai pasar unha hora ou máis tempo de unha forma agradável, e practicar en o galego, porque non sempre poden practicalo no seu ámbito máis familiar ou máis próximo. Grazas, que vexo que xa hai por aí follows, estáme chegando, que vos quería dicir? Vale, iso, que ás veces é máis dunha hora, moitas veces chega o comentario cando dicimos, bueno, temos que pechar a sesión por hoxe, xa, que rápido pasou o tempo.
Claro, iso é algo bo. Vale, e tennos pasado con, por exemplo, recordo na da Escola de Idiomas que estaba unha señora que era de León, bueno, veo varias sesións, as primeiras non falaba nada de galego, e despois retábase a si mesma, cada semana intentaba traer unha frase, dicir, veña, voy allá, que ui, que calores, empezabas a sacar as bufandas, e decía a frase, hoxe fun ao mercado, había non sei que, e decía, ai, ya lo conseguí, la semana que viene más, e bueno, pouco a pouco foi avanzando, e agora xa ten unha conversa, pues, pensando, costalle un pouco, pero vai avanzando pouquiño a pouco. Ben, este é un dos nosos proxectos estrelas deste ano, que é a asociación COA co Sindicato de Traballadores do Fogar no local autogestionado de Vigo, a Morada. Foron cursos de iniciación á lingua galega para persoas migradas ou que non entendían o galego, que traballaban nos servicios de fogar, tamén un sector moi feminizado. Non imos poder repetilo, somos voluntarios e a persoa que daba estas aulas non lle dou tempo para facelo. Foi unha experiencia moi agradable, da cal tivemos a verdade, bastantes bons comentarios. Estas persoas viñeron a nosa, non viñeron a nosa exactamente, estaban buscando algunha forma de teren polo menos unha competencia básica de entenderen e falaren algo de galego, tamén saberen algunhas cancións populares, este tipo de cousas que se permitan ter unha relación mellor coas persoas que coidan. As persoas que coidan moitas veces só falan galego. Na pirámide esta famosa da xente que fala galego, evidentemente as persoas de máis idade están máis representadas que as de menos. E tamén como forma de integrarse na comunidade local. Como xa se dixo aquí nas conferencias anteriores, é mellor que nós, moitas veces o galego está tomado como dunha forma menos hostil para integrarse na comunidade local que o castelán, que está impostos de arriba dunha forma máis vertical e dunha forma, bueno, digamos, que exclúe outras formas do castelán. Efectivamente, sí. E isto foi un proxecto pedido directamente por elas, é dicir, o Sindicato das Traballadoras do Fogar, que é o logo que temos aí, o Sintraocu, acudiu a nós, eso, porque querían buscar un xeito de aprender. Entón, inicialmente pensamos en incorporalas ao faladoiro, o que pasa que eran un número moi grande de persoas, e non íbamos dar xestionado iso. Entón, propuxemos ya aos socios, se había alguén voluntario ou se coñecían alguén que estivese disposto a dedicarlle unha hora únicamente a elas. Entón, atopamos un voluntario, que lle temos que dar as grazas, que non está aquí. Gonzalo non está aquí. Gonzalo. Entón xa tiñamos, pola nosa parte, a parte da docencia, en Sintraocu tiñamos a parte das persoas traballadoras do fogar e faltábanos un espazo para poder dar esa clase. Por iso temos por aí outro logo, que é a Morada, que é unha asociación que hai en Vigo, que se dedica pois un pouco a proxectos culturais, etc., que nos cedía unha aula no seu espazo de xeito totalmente gratuito. Tamén temos que falar moi ben deles, igual que o local da de 4x4, organizan actividades moito interesantes, moi focadas no que é o de xestión e no que son os colectivos menos favorecidos da sociedade. Entón, como vedes, traballar pola lingua tamén é, a veces, doar ou deixar algún espazo que a ti non che costa nada e permites que se organicen cousas aí para facer comunidade. Vale. Se vos fixades, bueno, a publicidade esta que está correndo está en castelán con clases de gallego porque a subiron as traballadoras do fogar dende Madrid, pero despois xa empezaron a facer tamén publicacións con frases en galego. Vale, isto foi o inicio e despois tamén comezaron a falar en galego. Aquí podes ver algunha sesión, aquí está Gonzalo dándolle clases rapazas na Morada. Vamos ver un pequeno, simplemente unha pequena, estos son os obxectivos que tiñamos, perdón, adiante no diapositivo. Nada. É moi parecido aos obxectivos que temos nos faladeiros en xeral, excepto que queremos simplemente introducir o que é a lingua galega no que é a nivel básico, no que é a comunidade migrante, dentro das posibilidades que son as que son, e ao mesmo tempo recibir os comentarios ou as impresións das persoas migrantes respecto ao que teñen da lingua. Moitas veces, como se dixo aquí, con menos preconceitos que os nativos. Sí, tamén moitas destas persoas, como ben dicíades antes, tiñan outra lingua nativa tamén a parte do castelán, da que viñesen de Latinoamérica, todas elas, moitas tiñan... Non viñan todas de Latinoamérica. Non todas? Non, tivemos tamén xente dos Balcáns. Ah, vale, non a cheguei a coñecer. E aquí vemos nada, unha publicación tamén que fixeron nas súas redes, contando un pouco como iban as sesións. E isto xa foi a última imaxe na última sesión que tiveron a finais de xuño, cando se rematou o curso. Vale, estaba aí Gonzalo con todo o seu alumnado e, bueno, como vedes, a veces tamén incluso levaban as súas crianzas, pois porque non tiñan onde deixalas e non había problema. Podían ir a ese espazo onde estaban totalmente ben recibidas.
Vale, e como ben falábamos, antes fixéramos unha charla do galego de Vigo e este curso, esa charla, foi un poquinho máis aló e conseguimos que a área de normalización da Universidade de Vigo publicase toda esa recollida de vocablos, de palabras propias da zona de Vigo que foi recollendo aquí o docente, que se foron nutrindo. Nos o que fixemos despois da charla foi outro proxecto aí de idea que dixemos, veña, vamos recoller máis palabras. Entón abrimos unha rolda aberta e recollemos na sesión e despois recollemos por redes e por correo electrónico todo o que nos iba chegando e centralizábamoslo en Quique, bueno, en Enrique Costa. Sí, porque en que xa o tópico sobre o galego en Vigo, o galego tamén se fala en Vigo e aparte na zona, sobre todo do que sería o rural vigués, que cando falamos do rural vigués son 60.000 persoas. Se mantén bastante o idioma e unha serie de formas propias, máis que propias da cidade de Vigo, serían propias do que sería a zona sur da actual provincia de Pontevedra. Foi na recollendo o compañeiro catedrático Quique Costas neste libro, que xa vais tirar unha segunda edición. Pódese pedir cando saia, que creo que xa está no prelo, pódese pedir de forma gratuita que vos la envían da área de normalización da Facultade de Vigo. Pódese pedir e envíalo gratuitamente aos centros. A nosos centros chegaron 4 exemplares, non sei se envían 1, 2, 3 ou 4. Sí. E aparte tivo, evidentemente, esta primeira edición esgotouse, xa non só era gratuita, porque esta está publicada pola área de normalización lingüística da Facultade de Vigo. E tivo moito éxito, foi moi demandada e o Consello, o velo, pois decidiu financiar, orzamentar, xa dar un diñeiro para publicar unha segunda edición dunha forma máis bonita, con, digamos, mellor calidade dos materiais e aparte podemos acrescentar as novas contribucións que nos chegaron desde outra xente, porque unha vez que os houbo, pois, houve unha especie de feedback moi positivo para recoller palabras, termos, etc. do que é a zona de Vigo. Eso, repito, unha vez que saia, non sei se xa saiu, penso que xa saiu, podese pedir de forma gratuita, de forma gratis, a área de normalización da Facultade de Vigo, que pasa que xa sabedes que agora no verán estas cosas teñen certo parón. Sí, de feito, bueno, o libro tamén, despois indico vos onde está, tamén está disponible en PDF online, foi analizando toda a parte lingüística, porque este catedrático é experto en temas de lingüística, e ao final deixamos unha folla para que cada persoa que o tivese puidese anotar aí todas esas palabras e non las enviase ao correo, e recibimos moitísimas, por eso na segunda edición xa hai, non sei se son unhas 15, 20 páxinas máis, que meten ese novo vocabulario que fomos atopando. Posiblemente varias tamén as coñeces da súa zona, porque varias son comuns, evidentemente, non son exclusivas da zona de Vigo. Sí, bueno, nada, que nos deu por aí un pouquiño de publicidade tamén, o de publicar o libro, saímos en varios medios de comunicación. Bueno, é que isto tamén é importante ás veces, que sair en medios de comunicación, porque cando fas cousas pola lingua é difícil que cheguen á prensa. Ti envías notas de prensa, eu envío sempre, cando comezamos as sesións, notas de prensa, pero nunca chegan, pois porque non sei por qué, dende os medios non interesa moito publicar ese tipo de cousas, supoñerán que igual non ten moito interese ou saibamos por qué. Pero bueno, por exemplo, este tipo de accións sí que nos deu bastante pulo en prensa, saímos en moitísimos medios. Supoño tamén porque estaba involucrada a Universidade de Vigo, nesta edición está o Concello, entón iso é bo. E recalcamos aquí, marcamos cunha frecha, a parte de voluntariado lingüístico Faladoiros Vigo. Recordemos sempre que é totalmente voluntario. Vale. Moi ben, xa vamos despedir, non vamos ocupar evidentemente toda a hora, que hai que xantar tamén, que senón pode haberse desfalecida. A nosa sesión é estrictamente voluntaria e sempre tentando dar unha visión positiva da lingua. Como dixen ao principio, non somos un clube de autoaxuda para xente a favor da normalización lingüística. Queremos propor a lingua dun ambiente agradável, onde a xente poida expresarse ao nivel que poida, non vamos expedir certificados CELGA, evidentemente, e que mellore o que se sinta justo co galego. Sí, entón nada, simplemente concluímos con isto, pechamos a nosa presentación e animamos tamén, se algún ou algunha de vos quere montar os faladoiros no seu concello, nós estaríamos encantados en explicarvos como fixemos, darvos apoio dende as nosas redes, axudarvos a crear os formularios estos de rexistro, toda esa parte. O acompañamento de montalos non temos problema. Que non hai que facer. Que xa estaría feito pola nosa parte e axudámosvos a montalo. Moitas grazas pola vosa atención.